estos 4 que hai aquí e algún máis que están atrás, Sí. estos son da serie Cuarta Dimensión. E todos teñen unha relación co tempo. Ben. Unha forma de interpretar o tempo ou de sentir o tempo. Moi ben. As esculturas? As esculturas, pois, é un pouco o complemento da Cuarta Dimensión. Se falamos de espacio e tempo. Entonces aquí hai uns espacios cúbicos e dentro deles pois meto elementos creativos, o que se me ocurre, como unha forma de conquistar o tempo. Moi ben. E que máis nos tras aquí? Aquel puñetazo, que é aquelo? Aquela forza que sale aí do... Con aquelo trato de representar o impulso da voluntad. Uau! Bueno, eu vía unha forza escondida aí, o cal non está mal. Eu creo que esa forza moitas veces pode facer posible o que en principio é imposible. E a forza de voluntad é o que fai que a veces pasemos ao posible. Fantástico. É unha situación moi complicada. Así é. Contento con todo isto que nos presentas aquí? Estás satisfeito a ver esta obra toda túa aquí, non? Bueno, eu nunca me sinto totalmente satisfeito. Sempre vou como por etapas. Unha vez que paso unha, pois estou pensando en outra. Pero sempre buscando, penso que é como ir buscándome a min mesmo. Porque incluso a nós desconocémonos a nós mesmos moitas veces. Non somos capaces, o sea, non sabemos o que somos capaces de facer nin a onde chegar. Así é. Entón vas explorando por ese camiño, pois a ver onde chegas. Moitísimas grazas. Podes estar orgulloso. Merece a pena vir aquí. Grazas, maestro. Moitas gracias. Este estuvo en Madrid. Estas líneas tan características deste home, que aquí o teñen en Silleda como unha xoia auténtica. Non me extraña. Madre mía. Presencia e ausencia. Aí estamos. Fondevila. Espectacular. Espectacular. Así están colgados os seus cadros, porque xa toda esta creatividade deste autor queda aí retratada. Este cuadro é sobre a guerra de Irak. Madre mía, que desgarro. Ninguén decide nacer onde nace. Este é a auténtica presión sobre un mesmo. Este es espectacular. El de abajo también. É que todos, Dios mío. Es que además tienes que mirar, este es para mirar de lejos. Sí, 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 claro, porque esto si no, tan cerca no. ¿Cuál me decías? Ay. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Es una pasada. Uf. Es espectacular. Qué maestro, Dios. Ay, ay, espectacular. Cuantísima creatividad, Dios mío, qué poderío. Qué poderío. Estamos no momento post-presentación e temos aquí ao noso embaixador en bandeira, que nos tens que decir, Juan Liñares, como saiu todo, como viches tú o panorama? Home, o panorama vino maravilloso. Pasamos unha xornada realmente entrañable entre amigos, con moita emoción, moito sentimento, moito amor, moito cariño entre nós, moita calidade nas persoas que colaboran na revista, en este número, e todos en xeral. E logo, bueno, tivemos o xantar de convivío, que prolongouse tamén un anaquiño, pero ninguén tiña presa tampouco por levantarse, e rematamos con este broche final
visitando aquí a galería privada do noso autor da portada do número 20, José Antonio Fondevila, que é unha auténtica maravilla. Realmente maravilloso. Parabéns para él, porque merece. Ti que dis, Marina? Ti que dis? Abelino, Como non saiu isto? Eu penso que saiu moi ben. Aquí temos además o embaixador que acaba de confirmar. Xa non lo decimos nen ti nen eu. Aquí non lo dixeron. Pero di ti que sentiches hoxe no número 20. Pois vou... Sentiuse como na casa. Primeiro sentí como na casa e despois sentí unha fonda emoción, sobre todo no tema de Charo Golmar, cando falou do seu pai. E, bueno, houve moitos momentos, no momento cando ti fixeches unha reflexión e un recordo para esta persona, amiga nosa, Luisa, que decidiu tomar o camiño do ceo. E, bueno, pois, que vou dicir eu, foi un día fantástico, cargado de emoción, estaba ali a miña familia, efectivamente, rodeado por ela, por as dúas familias miñas, porque está a familia de Carme, que me sigue do Blaus, e a gran familia de nosa xente do redor, que podo decir o mismo, alá te digo que imos, vides. Entón, pois, ese de verdade ten unha familia, verdad que sí? Como dirían os vellos, estamos aquí a partir un piñón. É que a xente do redor somos xente do mellor. A parroquia dos afectos, sí, señor. Moitas gracias por todo, Juan.